Unha visita obrigada para todos os que viaxan a Rías Baixas e ao núcleo de Combarro, porque constitúe un dos exemplos máis fermosos da arquitectura mariñeira. Non en vano foi declarada no ano 1972 conxunto de interese artístico e pintoresco. Non son daqui, non son exactamente Combarro, pero son das persoas que teño 55 anos desde os 15 e o amor me trouxo a Combarro e vivo en Combarro. Estou orgullosísimo de vivir en Combarro. Aquí Combarro que ves este granito permanente, ¿no? Estamos no centro ou isto ainda non é... Precisamente isto nos dá resposta a un dos elementos que ten Combarro, digamos, ese artellamento é unha rúa, é unha tensión longitudinal con uns calexóns que nos levan ao mar. Combarro era basicamente un pobo de mariñeiros e labregos humildes. A evolución da vivenda en Combarro arrancaría dunha casa, como hoxe decimos, ese é un chabolo, que sería unha casa terreña. Posteriormente, como evolución, viría unha tipoloxía desta, en donde a solución de acceso ao primeiro andar podría ser por dentro, a través dunha escalera interior, ou con este elemento que é o máis simbólico, que sería o potiño. Que en Combarro se conservan poucos, cando no seu día sería o máis habitual. E pois esta xa é unha casa máis evolucionada e o portal que nos indica de que sería unha casa onde había cultivo, e entón o carro. E o carro o temos permanente presente nestas rodeiras, non? Ai, sí, quedan as marcas. Quedan as marcas. E aquí Valentín Paz Andrade nos falaba, non? De que cando o ceo chora a través destas rodeiras que levan a auga ao mar, non? Outra tipoloxía de casa, non? Pois sí, este é a tipoloxía xa con este balcón, non? Que temos hoxe, o sobrado, e hai unha cousa aquí onde entendemos o que é o soportal. O soportal de Combarro non é o soportal de Pontevedra ou o soportal de Santiago. Este é un soportal de convivencia. É un soportal onde as casas, o que decíamos, é unha casa moi estreitiña e aquí é un sitio de plática. A vez que podemos estar realizando algún labor, ben coser unha rede, ben cortar algo nunha madeira ou facer algunha cousiña así, pero a vez a convivencia, que era moi importante. Ahora estamos indo cara a rúa do mar, non? É a rúa por excelencia, a rúa comercial, a rúa do souvenir, non? Hombre, mira, quen está por aquí? Diego. Diego, mira, este... Hola, que tal, Diego? Que tal? Pois acaban de facer unha restauración que para nós desde o punto de vista de patrimonio nos parece un exemplo do que sí se pode facer en Combarro e que non hai por que romper o que é o tradicional e a vez con elementos novos e con materiales que están de acordo con eso. Bueno, pois isto pasa. Ai, que pequeniña, non? Sí, é pequena. É xa entrar na cociña. E xa chegas á cociña. Sí. Pero moi ben, non? Sí, a ver, aproveitada, bastante aproveitada, porque era aproveitouse ben. E vos sodes naturais daqui, de Combarro? Sí. E esta casa? Era herdada, era da miña bisabuela e despois pasou para a miña abuela e para a miña nai. Despois para min. E por que vivir en Combarro? Porque ten as súas limitacións, o espazo é pequeno. Sí, non sei, porque nos gusta ser daqui do pueblo e tal. Gustanos, temos ese sentimento, esas ganas de estar aquí. Aquí non podedes traer un coche.
No, é o malo, iso é o peor. O peor é non aparcar na porta da casa. Unha das cousas máis bonitas que ten esta casa é a balconada, que o balcón, que ten as vistas aquí do mar, pegadiño así. Que maravilla, non? Amanecer así. Cometeronse bastante aberracións por parte de nós dos veciños. Casi nos tuveron que obligar a respetar todo isto, todo este... Arquitectura tradicional. Esta arquitectura tan bonita, esta galiña dos ovos de ouro, como digo eu, entendes? Pero porque nos obligaron, que senón huberamos seguido cometendo aberracións. Pero a casa que restaurou a súa filla, que era da súa sogra, non? Esa era da miña sogra, sí. Esa creo que se restaurou. Sí. Esa está, o sea, eran unhas ruínas, pero, xa che digo, restaurámola con todo o que nos mandou o patrimonio. Eu tamén penso que estas casas, si en sí mismas algún valor teñen, é por isto, porque... Oye, se queres facer unha casa moderna, pois, no medio dun terreno, casoleado, E con máis espacio. Con máis espacio. Se algún mérito teñen, valor é eso de... Porque aquí a xente de Combarro non lle importa sacrificar o espazo polo mero feito, polo mero privilexio de vivir neste entorno, non? Efectivamente, mira, pasamos de antes, como che dixen ao principio, por facer aberracións, agora... a valorar o que temos. Entonces sentímonos orgullosos do que temos e preferimos pasar estrecheces, pero vivir neste entorno, porque agora sí que nos demos cuenta que é un privilexio. Esta é unha habitación, xa ves, non ten ventana, pero ten moita luz, porque ten arriba, entonces ten moita luz, é moi detallista, xa ves, o bidé antigo, este era o bidé cando non había baños, pois... E digo eu, coa masificación, sobre todo nas épocas de verán ou en vacacións, molesta para o descanso? Vamos a ver, a mí non. A mí encántame, gústame falar coa xente, eu son, como dicimos aquí, moi faladeira. Encántame falar. Eu penso que ela, que tampouco. Mira, este é outro cuarto, e aquí xa non hai máis. Xa vedes? A casa xa non dá pa máis. Xa non dá pa máis, non. Xa non dá pa máis. Esta é a Rúa Ceja e agora esta é a Rúa Leira. Xa vedes o bonita que é, a vista que ten. Esta pequena plazoletiña aquí séntase a xente maior a charlar e, bueno, a contar as súas batallitas. Mira, Xulia, onde viches ti un casco histórico con unha praia? Isto é un auténtico privilexio, Claro. Bos días. Hola, bos días. Mira, Hoxe non hai moito turista, non? Hoxe non hai moito turista, verdad? Turista non tenemos nada. Hoxe hai pouquiños. Así que vostede é de Madrid? Sí, Pero, Madrid, nacida en Madrid. pero canto tempo leva vivindo aquí en Combarro? Viviendo, sí, vengo de vacaciones, vengo por Semana Santa, me quedo, me vuelvo a marchar porque tengo la familia en casa, allí en Madrid. Pero comprou aquí? Compré una casa, hará 15 años. E aquí como lle chaman os hórreos? Palleiras. E xa vedes que están a maioría ao lado do mar, porque antes traíase moito nas barquiñas, non sabes? As cousas nas barcas, entonces xa quedaba preto do mar para subir as patatas e o millo e todo iso. Que decía vostede, que eran moi listos antes. E ti non ves? As casiñas de baixo sempre unha planta, máis abaixo casa de arriba, para non quitarlle a vista. Eu creo que esta é a arquitectura perfecta, non?